pois esta é a nosa biblioteca, a Biblioteca BBS é un pouco pois o centro de toda a actividade cultural que se fai no noso centro, no Colexio Xosé María Brea Segade. Está aberta desde que tocamos o timbre pola mañán até que pechamos o centro. É un centro de recursos non só para o noso alumnado, senón tamén para toda a comunidade escolar que pode utilizar as nosas instalacións 2 tardes a semana durante 4 horas. As mochilas viaxeiras é unha das campañas que vimos desenvolvendo na biblioteca desde hai 6 anos e que forma parte central do noso proxecto de biblioteca. O obxectivo fundamental das mochilas viaxeiras é abrir a nosa biblioteca á comunidade escolar no seu conxunto. O noso centro está un pouco afastado do que é a vila de Taragoña ou a parroquia do Araño, e as mochilas permítenos comunicar coas familias, facerlles chegar unha oferta de lectura e de información e ao mesmo tempo recibir as súas valoracións e as súas opinións sobre o funcionamento da nosa biblioteca. As mochilas empezaron a funcionar hai 6 anos partindo dunha proposta da Asesoría de Bibliotecas Escolares de Galicia, e desde aquela é unha das actividades máis exitosas que temos na nosa biblioteca e forma parte central do proxecto. Logo, que xa fala unha compañera miña do tema da mochila viaxeira, que se reparte cada 15 días e tal, en todos os cursos, non? E, bueno, pois é unha actividade que os nenos están, digamos, moi agradecidos, e as familias tamén, porque ao final trátase de que participan todos, non? Participan nenos, participan familias, e é unha forma de achegar un pouco tamén a lectura e o centro ás casas, non? Logo estarían os clubs de lectura, tanto de nenos como de adultos, e o de nenos parece ser que está funcionando perfectamente, porque, como dixeron xa, están prácticamente todos os nenos de quinto e sexto neles, e ten unha actividade bastante considerable, e tómase un pouco tamén como reunións amenas, con comidas incluso, e os nenos pois participan activamente e están moi contentos, non? E logo está o club de lecturas de adultos, que consta de 8 membros, e, bueno, pois quixéramos que vindeiros anos que se animasen máis xente, non? Porque reunímonos prácticamente cada 2 ou 3 semanas e iso, comentamos os libros que damos para a casa, e é unha forma de chegar tamén un poquinho as familias aquí á biblioteca e ao centro, non? Os contacontos na hora do recreo é unha das actividades que personalmente das que máis gosto, e creo que é unha das que máis satisfacción nos dan, porque é unha actividade voluntaria feita polos nenos. Xa a primeira hora, cando chegan ao colexio, anuncian ese libro que eles voluntariamente escolleron para lerlle ao resto dos seus compañeiros. Os seus compañeiros tamén veñen voluntariamente e sempre temos unha afluencia de nenos numerosa. Anuncian ese libro cando os seus compañeros están entrando no colexio, e despois tamén fan un cartel, deseñan un cartel que van repartindo polas aulas. Por tanto, todos os nenos son convidados a vir á nosa biblioteca no recreo. Ademais, contamos xa desde fai anos coa participación de moitas familias, de moitos pais, nais, avós, que tamén se apuntan a esta actividade de contar un conto no recreo para todo alumnado, tamén en algunha ocasión algún profesor ou algún outro membro da comunidade. Son Sergio, a min gustan os clubs de lectura porque me gusta ler e ademais compartir, falar dos libros cos meus amigos. Ola, son Iván. A min o que me gusta dos clubs de lectura é cando imos a ver películas e comemos todos juntos na biblioteca. Ola, chámame Iria, e a min o que me gustan son máis as mochilas viaxeiras, porque na casa estamos como 15 días con elas para disfrutar dos contos. Ola, son Alicia, o que máis me gusta das mochilas viaxeiras son as películas. Ola, son Alba, as contacontos gustame moito porque ler libros moi bonitos. Ola, son Elena, o que máis me gusta dos contacontos son como contan os contos e son moi guai. Ola, son María, o que máis me gusta da biblioteca é coller un libro
sentarme nos sillóns e relajarme mentres leo. Hola, son Diana. O que máis me gusta da biblioteca é que hai todo tipo de libros e cada semana levo un libro.